Para saber o feliz ou infeliz que é ou foi unha persoa, para coñecela de verdade, quizáis non haxa máis remedio ca indagar nas relacións sentimentais que tivo ao longo da súa vida. Así comeza Alguén ao lado, a nova novela de Xavier Quiroga, que é unha reflexión universal sobre a identidade, o desexo e a capacidade humana de reinventarse. Unha oda á amizade e á dificultade que teñen as persoas para amar e entenderse. Luís leva unha vida triste e retirada, froito dun desengano amoroso na xuventude que o deixou marcado e o converteu nunha persoa un tanto pusilánime e algo indecisa. Ata que un día, inesperadamente, acompañada dun billete de avión a Marrakech, recibe unha extraña mensaxe. Digamos que esta novela nace dunha idea. Unha idea é falar da amizade e do amor que parte da adolescencia. Entón eu quería facer unha novela moi nosa e moi mesturando o pasado e como o pasado deixa certas feridas ou cicatrices, máis ben feridas. Lóxicamente, eu vivindo fora, sendo influenciado por outra cultura, neste caso a do Magreb, a do Marrakí, a Amasik ou Berber, pois pensei en conxugar o noso e o dalá. Tiña claro os personaxes da miña xuventude, por iso hai moito autobiográfico, e tiña claro certas influencias dalá, do mundo Amasi, do mundo berber, do mundo da cultura da marxinación das mulleres, do Islán. Mesturar todo iso, pois tes que ter unha idea. E inicialmente esa idea, digamos que foi medrando comigo. Un dos problemas que teñen os creadores de ficción, os novelistas, pois é buscar a maneira de narrar, a ver quen vai narrar, como vas transmitirlo a un posible lector ou lectora. De inicio, pois tiña pensado facer varios puntos de vista, é dicir, tres personaxes fundamentais que son os que están na súa xuventude aquí, pois dixen, van ser os tres. Pero non, finalmente decanteime por un como dun personaxe como un feito máis persoal, máis íntimo, máis propio, máis de vomitar o seu, descubrirse a si mesmo e ir descubrindo el o mundo. Entón, a partir de aí, pois, collín un personaxe, collín unha primeira persoa, e outro apartado que é o dos personaxes nosos. A miña literatura, eu son galego, estou comprometido coa miña lingua, co meu pobo, coa miña xente, e digamos comigo mesmo, e síntome realizado pois falando do noso. Realmente é do que sei, é dicir, eu non vou ser un especialista na cultura amasig ou berber ou de outros países. Entón, facer unha achega a iso está moi ben, pero eu creo que todos os que lean a miña novela van ver que é unha novela esencialmente galega, moi nosa. Poñer un título dunha novela é moi complicado. Podo vos dicir que tiña 5 ou 6 títulos. E este foi decidido no último momento. É dicir, non sei se a caía, se non a caía, alguén chegaba e comentaba isto pega, isto non pega. Un posible título anterior era Unha historia de amor e amargor. Unha historia de amor e amargor. Entón, era entre este título e Alguén ao lado. Entón, claro, queda como máis suxestivo falar dunha persoa que se sinte soa, abandonada sentimentalmente. Digamos que eu teño certos lectores e lectoras moi fieis. E seguramente se sorprenden porque hai xente que sempre espera, volves falar da memoria histórica, hai algo da guerra civil, está o pasado. Bueno, pois isto diría que é unha novela diferente do meu. Non sei como reaccionarán os que me siguen. Eu creo que a miña pretensión é contar unha historia, que a historia sexa atractiva, que sexa moi nosa, que as persoas descubran ideas, personaxes
é que se podo engaiolalas con a maneira de escribir, de facer, de contar, e ser capaz de entrar no sentimental, no que é propio das persoas, pois iso me gustaría. Pero claro, unha cousa é o que ti pretendes, outra é o que logras, e finalmente outra é o que interpreta a xente que lee.